Despedida por todo o alto da primeira futgal no Barbanza. O Puebla dixo adeus na casa a unha temporada para o recordo, o Unión amarrou a fase de ascenso, Valiño e Esteirana certificaron a súa permanencia e o Tarragoña consumou o seu descenso á segunda. Adeus a unha temporada máis na primeira futgal con campeón do Barbanza no grupo 5. O Puebla dominou con puño de ferro toda a liga, 27 vitorias en 34 partidos e 84 puntos, con 11 de marxe sobre os segundos clasificados, dan boa mostra da campaña dos pobrenses. Despediron a liga ante os seus na alta, cun contundente 4-2 ante o Cordeiro para deixar patente a diferencia entre os campións e os subcampións. Hugo Suárez firmou un hat-trick que o situou, ademais, como un dos mellores xogadores da temporada e o máximo anotador do grupo con 26 goles. Na terceira posición rematou un Unión de Asados que chegaba á última xornada sen nada en xogo ao ter gañado o golaverax co Vilaboa. Con todo, non quixeron rematar a fase regular cunha derrota e impuxéronse con superioridade ao Marín. 2 goles de Cerqueiras e un de Pablo Reboiras firmaron un 0-3 que os deixa na terceira posición con 69 puntos. A seguinte cita será agora ante o Alerta Navia de Vigo na loita pola fase de ascenso. Con máis urxencia chegaba a súa cita o Valiño, máis aínda ante un rival directo como o Marcón. Os de Cabo estaban ao borde do descenso, aínda que coa permanencia matemática asegurada e precisaban dunha vitoria para afastarse da zona quente en caso de posibles arrastres. Os de Ozores non defraudaron e impuxéronse no campo do Carrasco por 1-2, un resultado que os catapulta á 13ª posición, certificando un ano máis a súa permanencia na primeira futgal. Outro dos equipos que estaban no alambre, pero do grupo 2 antes da última xornada, era a Esteirana. Os muradáns chegaban ao encontro só 3 puntos por enriba do descenso, coa urxencia de levar canto menos un deles para afastarse de posibles arrastres. En fronte tiñan a un conxunto que non lles axudou. O Carral, xa clasificado ao playoff, venceunos por 2-0, deixándoos cun ollo posto nos outros partidos da xornada. Finalmente, malia a vitoria do Golada ante o Club do Bar e grazas ao empate entre Bastavales e Bea, a Esteirana puido certificar un ano máis a súa permanencia na primeira. A temporada, iso sí, non finalizou aínda. Queda por diante rematar a Copa da Costa, onde se medirán nos oitavos de final o Coristanco. A cara negativa da temporada firmouna o Tarragoña. Os recén ascendidos á primeira non foron quen de dar o nivel necesario para a categoría e remataron o ano como pechacancelas do grupo 5. A campaña dos rianxeiros é para esquecer, con só 5 vitorias en 34 partidos. Con todo, a última delas chegou canto menos na derradeira xornada para despedir o ano ante os seus cun triunfo.